a buscar a Raúl Martiñán, moi longo ese envío. De banda para Susa Vila. Bueno, comecei, a verdad, dando os primeiros pasos no fútbol. Bueno, eu, para comezar, sí que é certo que combinaba o deporte da bicicleta co fútbol. Bueno, decanteime polo fútbol, polo tema de ser un deporte colectivo. Comecei, pois iso, dando os meus primeiros pasos no pobo da miña nai, en Barro. Despois, bueno, xoguei ali unha temporada, pasei ao Caldas, que, bueno, o pobo é o meu pobo, o pobo onde me criei, onde teño os meus amigos. Bueno, xogaba con moitos dos meus amigos. Bueno, estiven ali 2 anos, pasando ben, bueno, como toda a vida, pero, bueno, ali concretamente moi ben, marcando moitos goles. Bueno, din o salto a Rosa. E ali, pois, estiven dende Alevíns, queimando todas as etapas de fútbol formativo hasta chegar ao primeiro equipo, no que estiven no segundo ano de xuvenil. Bueno, sí, conocín a moita xente, moitos entrenadores, tiven a sorte de chegar e debutar co primeiro equipo, que é o soño que teñen todos os canteiráns de ali, non? Bueno, con 16 anos debutei, sendo xuvenil de primeiro ano. Sendo xuvenil de segundo xa, bueno, comecei en dinámica co primeiro equipo dende a pretemporada, na que adestraba Rafa Sáez. Bueno, estiven todo o ano con eles, moitos minutos, e chegou o Covid. Bueno, debido ao Covid, bueno, finalizamos a liga, esa liga, bueno, un pouco rara, quedamos cuartos e xogamos o playoff de ascenso a segunda vez en Baleidos, o Sourense, o Compostela daquela época e o Barco. Bueno, quedamos ás portas, pero, bueno, foi un bo ano. E nada, un bo ano que, bueno, tivo ao final de ano, pois, a recompensa, bueno, de todo o traballo deses anos, pois, de ofertas de moitos equipos, de nombre, como, bueno, o Valladolid, o Huesca, entre outros moitos, a do Depor, que é a opción que bueno, que escollín. E que non me arrepinto de nada, claro. E logo, bueno, pois no Deportivo, a verdade é que vivín un dos mellores anos da miña vida, aínda que individualmente, bueno, gustaríame, pois, haber disfrutado máis, de xogar un pouco máis, quizáis, pero, bueno, foi un ano atípico, debido ao tema do Covid. Foi unha liga diferente, dividida en grupos, non é unha división de honra como a que estamos acostumados, de vas a xogar co Sporting, co Racing de Santander. Era unha liga que estaba dividida en varios grupos, quedamos campións do primeiro subgrupo, que a nivel Galicia, gañamos despois o seguinte subgrupo, é dicir, quedamos campións de toda a división de honra do grupo 1, e logo, pois, tivemos o premio da Copa Campións. Bueno, a verdade é que foi histórico, canto menos. Xogar como Madrid, con xogadores e con grandes nombres que a día de hoxe están en primeira, segunda división, máis, ganarlle, xogar contra o Barça a final, con xogadores como Pablo Gavi, entre outros, que ganarlle, ter ese protagonismo tamén, foi top. A verdade é que foi unha experiencia que non pode ter moita xente, ser campeón de España, e a verdade é que foi moi top.
despois chegou a dar o salto ao que é a etapa senior. E logo na etapa senior, bueno, seguín ali no Dépor, pasei ao Fabril, bueno, fixen a pretemporada, todo iba ben, bueno, éramos moitos, seguíamos a nosa etapa, pasábamos de juvenil a etapa senior, e, bueno, eu, todo isto coincidía que eu, pois, seguía cursando a miña carreira, non? De psicología. A verdade é que, bueno, sí que se me fixo bastante complicado o feito de conciliar o tema dos adestramentos coa carreira, porque adestrábamos pola mañá, e a verdade é que a situación estaba sendo un pouco complicada, porque non podía asistir a entrenar, e se non asistía a clase, pois problemas ali tamén, entonces, bueno, era unha situación complicada, e nese momento apareceu o Estradense, que a verdade é que non tiven dúbidas en ningún momento de que este era un lugar perfecto para min, para este momento, para a etapa de crecemento na que estaba e na que estou. E, bueno, sí que é certo que a maneira na que comecei aquí non é o típico, non é a máis desexada, non? Había moita xente, cheguei a mediados de tempada e, bueno, por diferentes causas, pois tiña que xogar ca ficha do filial, ca ficha do Estradense B, e, bueno, tive que xogar partidos con eles, gañamos a Liga, a verdade é que todo sirve para aprender, non o considero nin un paso atrás, nin moito menos, son cousas que pasan na vida, todo é un proceso, e foi parte del. E se eu agora mesmo estou aquí, que acabo de desfrutar de un playoff a toda a xente do pobo, con moitos amigos dos que xoguei ali, a verdade é que sí que valeu a pena todo o que pasamos, non? Durante estes anos. A verdade é que estar aquí, para min, é un privilexio, ano tras ano. Non abandono este club, porque a verdade é que nun momento malo para min sí que mo deu todo, deume a man, bueno, como outros moitos xogadores, é a filosofía de club, e eu penso que o que fomenta que toda a xente queira vir, que a xente fale ben do clube, do corpo técnico, da directiva, e a verdade é que estou encantado a día de hoxe. A verdade é que tive momentos moi bons, a destacar, bueno, os dous playoff, o Arosa e o deste ano, o quedar campións de España, pero se me teño que quedar con un, quedome co playoff aquí, sin ninguna dúda. Máis que nada polo sentimento que me despertou, non? Que é levar aquí 4 anos, sentir o que a xente do pobo sentiu, sentir o que a xente do clube que leva aquí toda a vida sentiu, e a verdade é que iso é distinto a, por exemplo, quedar campións de España, que tamén é increíble, pero que isto é como que, te toca máis o corazón.